A medida xera debate en Caldas, pero sobre papel conta co apoio de toda a corporación, incluído o Partido Popular. Unha situación que aproveitou o alcalde para defender que sexa o Concello o que asuma os gastos sanitarios daqueles veciños en recursos que non sexan atendidos no PAC pola falta de médicos. A deixación de funcións que a Sanidade está tendo é palmaria, é un lío. E non sei por que se forma tanto lío coa moción, porque é cubrir unha eiva que a sanidade pública non acomete. Debe ser algo tan normal o que presentamos porque aprobouse por unanimidade e non houbo ningún tipo de polémica ni ningún tipo de debate especialmente agrio. Todos os representantes de todos os partidos políticos apoyaron esta moción porque é de sentido común, basicamente. O alcalde mesmo defende que a medida debería estenderse a toda a poboación porque, entende o socialista, a crise da sanidade non debería repercutir sobre ninguén. Nós estamos propoñendo solo para os máis desfavorecidos, para esta xente que ten algunha dificultade económica, pero é que en realidade deberíamos prestar este servicio a todo o mundo, porque todos temos dereito a unha sanidade pública, universal e gratuita. Juan Manuel Rey insiste con todo en que a prioridade do Concello é que se garanta un servizo público e de calidade. Entende que a medida resolve un problema da Xunta sobre o que o Concello non ten competencias. Estou polle nas mans, bueno, terán que arreglar eles, non eu. O Concello é o único que é inocente neste caso, porque é máis. Vou ter que acabar firmando algunhas das axudas seguramente con informes negativos de intervención, porque é unha competencia impropia. Bueno, se así é, pois someteremos o xuicio que corresponda, pero que a voluntade é esta. O rexedor aproveita para responderlle ao conselleiro de Sanidade que lle pide ao Concello que denuncie a situación tamén ante o Goberno Central. O alcalde lembralle que iso tamén é unha competencia autonómica. E sobre estas declaracións do conselleiro... O que espero é que o Concello de Caldas non pretenda darlle aos pacientes de Caldas unha atención peor a que se nos exixe a nós. O alcalde responde: para poder ir a peor, terei que falar con el para saber como se fai, como se logra, porque realmente moi fácil ir a peor non está. Queremos conveniar con alguén cos que eles convenian. É dicir, logo, cando se vai á privada, non van a atender nin o hechicero da tribu, nin un curandeiro. Vai non atender un médico. E será mellor eso que a outra opción que les dan é deixar que o tempo pase, se cura de seu cura, e se non, pois, que palo.